Ana Pontón, que tal? Moi bons días. Bo día, que tal? Benvida, é sempre un placer recibila neste plató. Momentos de consensos, porque a ciudadanía é o que reclama, pero hai clima, hai escenario para eses consensos? Bueno, eu creo que estamos nunha situación excepcional na que, ademais, desde o BNG dixemos desde o primeiro minuto que o importante era sacar o país adiante, que esta pandemia se levara da mellor maneira posible, pero tamén vemos que neste momento a maioría absoluta do Partido Popular non entende que este sexa un momento de consensos, non? De feito, vemos como nos grandes temas non hai ningunha vontade de entendemento nin de colaboración, porque como teñen maioría absoluta para gobernar, creen que o diálogo está pechado a pesar de que estemos vivindo a peor crise en tempos de paz. E o que máis me preocupa non é só que non haxe esa vontade de consenso, sino que o goberno galego non está aprendendo as leccións da pandemia. E nesta pandemia, se algo vemos é que os servizos públicos son fundamentais, ter unha sanidade forte, e o que estamos vendo neste momento é que hai unha sanidade a que están desmantelando. Eu creo que o caso máis evidente é o que está pasando en atención primaria. Se tú hoxe queres ir a unha cita médica, que misión imposible. É que o que está apostando este goberno é por unha telemedicina na que ahora mismo, ademais, se chamas ao teu centro de saúde xa non te atende ninguna persona, aténdete un contestador. Imagínate o que supón iso para unha persoa maior. E realmente o que se tiña que estar facendo era reforzando a sanidade pública con máis medios, con máis recursos. Por eso desde o BNG estamos dicindo que é fundamental desconfinar a atención primaria, un plan de reforzo con 200 millóns de euros e que se convoquen todas as plazas que están vacantes nos Sergas. Estamos falando de 6.000 plazas porque vimos que ao final, cando temos unha pandemia, é fundamental ter profesionais e están dando o mellor de sí, pero están exhaustos e iso non pode ocultar os graves problemas que se le van producido por o deterioro e as privatizacións da sanidade pública que levou adiante o Partido Popular de Feijóo. Pero entonces, si neste momento que é tan grave, porque aínda que non estamos perdendo a perspectiva do que levamos de tempo, si en este momento non hai consensos, cando os vai haber? E todos, por certo, que todos teñen que renunciar a algo. Por exemplo, vostedes están dispostos a renunciar esa folla de ruta de máis autogoberno, soberanía, reforma estatutaria, por exemplo, en aras de crear ese clima de diálogo de consenso? Bueno, que nos favorecemos sempre o clima de diálogo de consenso. De feito, se temos unha comisión no Parlamento de Galiza para a reactivación económica, que foi unha proposta do BNG e que xenerou, digamos, ese marco para o diálogo. Cal é o problema? Cando o Partido Popular non utiliza esa comisión para dialogar, sino única e exclusivamente para crear unha pantalla, porque nos levamos moito tempo, por exemplo, defendendo que é necesario un gran acordo para os fondos europeos de Next Generation, non? Porque é evidente que esos fondos non son a panacea, que non poden supoñer novos recortes de dereitos sociais, pero que van a ser os únicos fondos extraordinarios que teñamos para sair da crise. Estamos en abril, xa casi acabando o mes de abril. Rematando abril, sí. Bueno, o Parlamento de Galiza non ten ningunha soa información, ningún só documento sobre cal é a proposta do goberno galego para os Next Generation. Como pode construirse un acordo cando hai unha ocultación total ao Parlamento e unha falta de transparencia que nos preocupa? Entre outras cousas porque moito nos tememos que esos fondos que eran fundamentais para enfrontar esta crise, para que cheguen ao comercio, ás persoas autónomas, ao sector da hostelería, a pequena e mediana empresa, que sirvan para poñer en marcha unha transformación do país, ao final van a usarse para que 4 grandes multinacionais acaben levándose o montante global desos fondos, mentres que os sectores que máis o necesitan van a quedar na estacada. E nós fomos os primeiros que dixemos, poñamos sobre a mesa un gran acordo de país para reclamar o que lle corresponde a Galiza, porque sabemos que a reactivación da economía vai a requerir unha inversión moi potente de fondos públicos e que Galiza ten que recibir até o último euro que lle corresponda. E esas propostas, o que topamos sempre foi o voto negativo do Partido Popular. Entón, nos temos a man tendida ao goberno, pero ten que haber alguén ao outro lado disposto a coller a man e a sentarse a falar en serio dos asuntos do país, porque este é un tema central e a mí o que me preocupa é que estamos vendo, por exemplo, xa nos fondos que se distribuíron por parte do Estado para facerlle frente a emerxencia da COVID,
Galiza recibiu o 4,6% desos fondos. Sí, estamos por baixo falando da aprobación, sí. Sí, estamos falando de que perdimos 300 millóns de euros porque o señor Feijóo foi incapaz de defender os intereses de Galiza ante o Estado e, ademais, nunca procurou un acordo no Parlamento galego. E o grave é que, se non empezamos a dar pasos firmes para defender os intereses de Galiza, o que veremos é un fracaso monumental en entornos Next Generation, donde a Galiza lle vai a tocar, digamos, a parte pequena, os grandes, non? E supoño que o centralismo madrileño se acabará levando outra parte moi importante e, por lo tanto, o que creo é que o que habrá que exigir de responsabilidades a un goberno que nunhas circunstancias destas características non está optando porque haxa acordos, non? De feito, tiñamos un acordo para que a Comisión de Reactivación acabara os seus traballos no mes de xaneiro. Estamos no mes de abril e o PP nin tan siquiera convocou a ponencia para poder facer esas conclusións. Vamos, que desde esta comisión, que por certo agora mesmo creo que ás 10 empezaba coa comparecencia do vicepresidente Conde, confianzas por parte do BNG ninguna. Non, nós temos confianza na comisión. O que nos falla é un goberno do Partido Popular que efectivamente ten unha maioría que lle dá legitimidade para gobernar, pero que se equivoca neste momento non querendo fraguar grandes consensos para poder enfrentar a peor situación que estamos vivindo nestos momentos. E hai moitos temas que son importantes. Por exemplo, eu creo que igual que moitas persoas que nos poden estar vendo, reflexionei moito sobre o que pasou nas residencias de maiores. Creo que foi outras das grandes leccións que nos deixa esta pandemia, que hai que cambiar de maneira radical ese modelo porque vimos as consecuencias de onde nos leva. E o que vexo é que o goberno non está dando pasos para poñer en marcha un novo modelo. Desde o BNG fíxenlle unha proposta ao señor Feijóo nesa xuntanza. Demos mostras de que vai haber un cambio de modelo. As próximas residencias que se están anunciando nas cidades galegas que teñan unha xestión pública directa, porque é evidente que non podemos permitir que algo tan sensible como a atención ás persoas maiores este sometida aos intereses de ningún tipo de empresa. E o que topamos é unha negativa, e o máis grave, que non se quere ir a un cambio de modelo no que é evidente que o dereito a unha vellez digna non pode seguir sendo un negocio. Entonces, aquí en Galicia, na súa opinión, falou antes da atención primaria, fala agora das residencias, a xestión da pandemia, tanto cando estaba en mans do Goberno Central como cando despois revertiu nas comunidades autónomas, na administración máis próxima, na autonómica, como a cualifica? Pois eu penso que é evidente que a xestión da pandemia está sendo deficiente e creo que non é un problema só galego ou estatal, sino que é un problema a nivel europeo e a mostra máis evidente estamos la vendo ca gran esperanza, que son as vacinas, non? A min pareceme que estamos a un ritmo moi lento, onde... Por que é o culpable disso? Eu creo que hai varias responsabilidades, non? A primeira responsabilidade é unha estrategia de compra de vacinas que se viu que era un fracaso, porque temos a países como Israel, temos Estados Unidos, temos ao Reino Unido cun nivel de vacinación moitísimo máis alto que o que ten de media non só o conxunto europeo, sino tamén o Estado español e Galiza, e, por lo tanto, aí hai un fallo dunha estrategia no que vemos que pesan máis os intereses das farmacéuticas que o interese que nos debería de mover, que é a vida das persoas, que é o que está en xogo neste momento. E logo é evidente tamén que ao longo de todo este proceso que fallou a axilidade coa que se tiña que distribuir e vimos tamén exercicios de propaganda, non? Eu vin ao presidente da Xunta decir que podía poñerse 100.000 vacinas ao día, cando logo resulta que durante moito tempo estivemos a cola e vemos que mesmo houve problemas na planificación do dispositivo e nós o que queremos é que hai que reforzar e axilizar todo o que ten que ver co proceso de vacinación, que habrá que ir a unha compra multilateral de vacinas, que habrá que poñer por diante o interese de salvar a vida e non intereses estratégicos ou de certas farmacéuticas que sinceramente dá a sensación de que pesa máis neste momento en algúns estamentos. Unha das saídas para, digamos, parar un pouco todo o problema económico foron a posta en marcha do SERTE, que parece que evidentemente un éxito, tuvo que ser prorrogado, hai axudas directas, posiblemente chegarán a destempo, pero aí están. Dende Europa din, gasten vostedes, pero garden a factura, eso habrá que pagalo. Por exemplo, falábamos nestes días de impostos. Non é tempo de subilos, pero onte o presidente da Xunta destacaba que cuidado con armonizar
impostos si eso significa centralizar impostos. En materia fiscal, que opinión ten o BNG? Bueno, sobre as cuestións que estabas poñendo sobre a mesa, a mí o que me parece primeiro é que é evidente que hai sectores que están pagando as consecuencias desta crise moito máis. Un deles é todo o que ten que ver coa hostelería e co turismo, que nos defendimos desde un primeiro momento que tiña que haber un rescate real, que se lle tiñan que compensar as perdas. E a responsabilidade de non ter feito esa compensación é tanto da Xunta como do Goberno Central. E agora, evidentemente, estamos nun momento no que nos temos que ir a unha fiscalidade progresiva que permita ter recursos suficientes para enfrontar a crise, pero me parece que o gran debate que hai neste momento é como se van distribuir os fondos Next Generation. E vimos como Europa fixe unha distribución por estados. E, sin embargo, no Estado español se quere decidir todo dunha maneira centralizada. Eu mesma lle propuxen ao presidente da Xunta que fixéramos frente común para reclamar a territorialización desos fondos, non? Que a Galiza lle tiñan que corresponder como mínimo... E a decisión do Parlamento de Galicia, non? Sí, pero PP votou en contra sempre desta proposta. E reclamábamos, ademais, que o noso país tivera como mínimo ese horizonte de poder conseguir nos próximos anos 12.600 millóns de euros para rescatar aos sectores que están máis afectados por a crise, para facer unha aposta real pola ciencia, pola innovación, por un modelo verde, porque en Galiza temos que producir, que temos moitísima capacidade e potencialidade para facelo, pero claro, todo isto necesita un investimento público moi importante. E o gran debate agora mesmo é como se van repartir esos fondos. E creo que é onde temos que poñer o foco. E lamentablemente a incapacidade política do señor Feijóo para defender os intereses de Galiza, eu creo que nos está abocando a un escenario onde vamos a ver que no noso país somos discriminados na palanca fundamental que tiñamos que poñer en marcha neste momento para poder activar a reactivación económica e tamén poñer en marcha cambios estruturais que son necesarios. Pero vostede cree que eses 108 proxectos que se cualifican de motores non serán atendidos na súa xusta medida? Eu o que non sei é cales son esos 108 proxectos e creo que ese é o principal problema, porque fíxate, a forza política, a segunda forza política máis votada en Galiza, o BNG, igual que o Partido Socialista no Parlamento, non temos ni un só documento, ni ningún tipo de información sobre cales son eses proxectos. Eu creo que eso que denota é unha opacidade que esconde algo. Eu creo que esconde dúas cousas. Primeiro, a falta dun proxecto alternativo para poder enfrentar a crise, pero tamén que ao final, dentro desos 108 proxectos, hai algúns que teñen nomes e apelidos e que son grandes empresas que queren ahora mismo utilizar esos fondos para eles seguir ganando, tendo os seus beneficios, pero que non están pensados desde unha perspectiva de país. Aí é onde nos preocupa, porque, insisto, creo que a estrategia que está levando o señor Feijóo aboca a que Galiza vai acabar discriminada no reparto destos fondos europeos. E preguntaba ao principio se terían que aplazar, renunciar a certas reivindicacións históricas, como, por exemplo, unha reforma estatutaria ou, por exemplo, máis autogoberno, etc. Agora estamos vendo a industria en Galicia, parte desa industria que non ten saída, nomeadamente Alcoa. Ou estamos vendo que no sector da banca hai unha reestruturación brutal con coste laboral, veíamos agora con CaixaBank, etc. O BNG, nestas materias, quere que certas industrias pasen a ser públicas, nacionalizadas por vía de nacionalización, e que haxa unha banca tamén pública para poder afrontar estes retos tamén económicos e ter ese sustento? Mira, a pregunta que ti me faz é un exemplo para mí moi gráfico de como Galiza necesita ter capacidade para controlar os seus recursos, porque nós, cando falamos de ter máis poder político, dun novo marco para Galiza, non falamos dunha entelequia, falamos de como solucionar os problemas da Galiza de hoxe. Estamos con unha norma que se aprobou no ano 1981, estamos no ano 2021 e mira que cambiou Galiza e que cambiou o mundo. Pero hai cousas que non cambian. E unha é, por exemplo, unha cousa que eu creo que ninguna das persoas que nos poida estar vendo neste momento é capaz de entender. Como pode ser que, sendo Galiza unha gran produtora de electricidade, onde exportamos unha parte moi importante da mesma, teñamos a empresas que son claves, por exemplo, Alcoa, en risco polos prezos da electricidade, que é un disparate. E cando nos decimos ter máis capacidade de decidir, que estamos reclamando? Pois que teñamos a capacidade para poñer en marcha unha política enerxética propia que nos permita abaratar o prezo da factura da luz,
non só para as empresas, sino tamén para os particulares, porque o que non pode ser é que nun taboleiro como o que se está movendo neste momento, cada vez teñamos menos elementos para protexer o país, que é do que se trata, non? E en temas como Alcoa ou como pode ser a banca, non o que decimos é que o que temos que garantizar é que esa Alcoa siga producindo, e neste momento a única posibilidade que hai é unha intervención pública que evite o peche de Alcoa, o peche desa factoría de aluminio primario que é o que pretende a multinacional. Eu creo que no caso da banca o que estamos ahora mismo asistindo a un debate que por lo menos a mí me preocupa, ¿no? Estamos vendo unha entidade como CaixaBank que a que se lle destinaron unha inxente cantidade de recursos públicos. Sí, porque a banca son caixas de aforros todos, claro. Que o que están facendo é o maior ere na banca da historia, despois de ter saneado con cartos públicos esa entidade. E vai afectar moito a Galiza, porque, se non me equivoco, CaixaBank é a segunda entidade no noso país e, por o tanto, veremos máis xente na rúa, non? Mentres os grandes directivos da banca siguen gañando recursos e hai maior exclusión financiera, porque ese é un problema que hoxe xa temos en Galiza. Hai moitos concellos onde non hai un caixeiro para poder facer unha xestión, para poder retirar diñeiro, e iso significa unha exclusión nun dereito fundamental. E nós o que creemos é que hai que apostar por un control da banca e tamén porque teñamos instrumentos públicos para poder utilizar os recursos que xenera Galiza para maior acceso a créditos ou para as empresas. E nese sentido, hai unha proposta no inmediato que levaremos en breve ao Parlamento que transformar o IGAP en un Instituto Galego de Crédito que permita que as empresas do noso país teñan realmente un instrumento no medio dunha crise destas características. Por certo, é algo que acaba de facer Portugal, é algo que están facendo en Escocia. O grave é que non queiramos traballar para que Galiza teña instrumentos nese ámbito. Señora Pontón, en esta capacidade, digamos, de ter algo noso para facer fronte ao que veña por riba, a capacidade normativa, vemos agora que a Xunta de Galicia, o Parlamento de Galicia, eso sí, coa maioría do Partido Popular, saca unha lei de saúde pública para un pouco, o día despois dese 9 de maio, o Tribunal Constitucional suspende eses artigos polémicos. O BNG sei que non votou esa lei, pero que lle parece? Que Galicia non teña capacidade normativa para poder xestionar un pouco a partir do 9 de maio? Bueno, a mí o que me parece, en primeiro lugar, é que hai que aclarar un par de cuestións. Bueno, a primeira é que he coñecido a opinión do BNG sobre o Tribunal Constitucional e o uso partidista e político que fan o Partido Popular e o Partido Socialista do mesmo, pero tamén é certo que nos advertíamos que esta lei era unha chapuza xurídica e unha chapuza desde o punto de vista da xestión da pandemia. Por que? Porque cando estamos no medio dunha crise sanitaria, a solución non é restringir dereitos e liberdades e multar e incrementar as multas que van a sufrir os galegos e galegas, que se algo fixeron nesta pandemia foi demostrarnos dun xeito mayoritario unha responsabilidade exemplar. E o propio Feijóo sabía que esta lei era unha chapuza e que tiña moitos problemas de legalidade. De feito, non se aprobou esta lei no Consello da Xunta, sino que se tramitou por a vía do Grupo Parlamentario Popular, porque así se eludían informes xurídicos. E para min o grave é que unha pandemia sanitaria o que necesita é reforzo da sanidade pública, e levamos meses vendo como os nosos profesionais están exhaustos, como están facendo un esforzo que creo que como sociedade temos que recoñecer, pero a maneira de recoñecelo é contratando a máis médicos e médicas, a máis enfermeiros, contratando a máis personal na atención primaria e apostando por darlle mecanismos e instrumentos para reforzar o máis importante que vemos que é o que nos salva nesta crise, que son os servizos públicos. Xa temos que rematar, pero non quería que se marchara antes de falar do Pazo de Meirás. Aínda non está todo dito por a sentenza de onte, non? Pois o certo é que é unha sentenza, a mí como demócrata dame vergoña. Creo que nós non temos que pagar nada a familia Franco por levar ocupado un pazo durante 40 anos, e en todo caso creo que esta é unha batalla que non está perdida e que hai que seguir dando, e nese sentido agora mesmo eu creo que a Xunta debería de poñerse a traballar para publicar un anexo a esa declaración BIC que vincule esos bens co pazo, e o Goberno do Estado deberá iniciar un novo procedimento xudicial para reclamar esos bens, porque é evidente que esta sentencia é un acto que ataca a dignidade das víctimas e a propia dignidade da democracia. Ana Pontón, como sempre, un placer tela nestes días, neste plató.
Falaremos da saída desta crise, falaremos, seguro, largo entendido, a ver nos próximos meses. Pois nada, moitísimas gracias, para min é un placer estar na TVG. Esta é a televisión que debe representar a todos os galegos e as galegas, e tamén hoxe quero facer un saúdo especial aos traballadores e traballadoras desta casa que cada venres están reclamando uns medios públicos, o servicio de Galiza e non o servicio de ningún goberno. Un montón, grazas e moi bons días. Bo día.